Cantas multas de tráfico levas no traxecto a Valdeorras? 3 e sumamos algunha máis do míster que tamén o pillaron por aí. Vai ter que pagar o Presi prima boa polo ascenso, Para compensar as multas, ¿no? Ten tantas multas como cartóns amarelos, di. Pois sí, creo que teño 3, a verdad. Sí, sí. Vas casar, non o sabíamos? Casar este brao, sí. 5 de xullo. Parabéns. Moitas gracias. E a despedida de solteiro está organizada? Todo fundido, Antón. Dende que dixo que vai casar este verán sendo do mesmo ano que a min, vai ser meu arroz, tío. Ponte as pilas. Sí, a verdade é que é increíble. O sea, outro día sí que había aficionados ali e agradecidos de que ao final é que é unha viaxe longuísima, cruzar prácticamente toda Galicia para vernos, no? Sempre queres estar preto a casa, no? Eu ao final, desde que estuve en Unión Deportiva Ourense, son de Ourense, e tamén ao final, pois a posibilidade de que te chamo o barco, que estexa en preferente ou en terceira, pois é un gran club, é un proxecto a ascender que logo pode salir ou non, e pois ao final apostas e estás a ir ben de momento, no? E a veces pois hai que dar un paso atrás para dar dous para adiante, non?